previsión para o fin de semana do 18 de febreiro de 2016. Hola a todos e todas, saúdos de Nuria. Volvemos coa previsión do tempo vendo o CPI con Neve Fenosa dende Ares. Agárdase estes días unha alternancia de ceos moi anubrados con momentos con nubes e claros. Haberá precipitacións todos os días. O domingo a probabilidade de precipitacións será aínda maior, con chuvias de carácter fleve e temperaturas moi suaves por mor dos ventos do sudoeste, como podedes ver. As choivas non serán moi importantes, segundos distintos modelos, con precipitacións non superiores aos 5 mm por día. En canto ás temperaturas, serán normais para este período, con valores que en xeral ascenderán moderadamente, causados sobre todo polo vento do sudoeste. A preamar, que non chega a metro e medio de altura, deuse hoxe xoves a unha menos cuarto da madrugada e ás 12 da mañá. Xa temos, como vedes na imaxe, nas horas nas que sae e se pon o sol, case 11 horas e media de luz. Xa sabedes que no equinoccio, sobre o 21 de marzo, teremos 12 horas de luz e 12 de oscuridade. A nosa previsión baseábase nos datos obtidos de Meteo Galicia, tiempo.com, AEMET, tablademareas.com e Meteo Office. Saúdos dende o CPI de Ares e rematamos cun refrán de febreiro que nos fala do frío que suele ser este mes. Este martes pasado medimos 1 grado aquí en Ares, a mínima do ano e do inverno. Así que sí, en febreiro 7 capas e un sombreiro. Non olvidedes suscribiros ao noso canle de YouTube e se queredes os nosos datos actualizados, baixadvos a aplicación Aresmeteo de Play Store. Boa fin de semana.